A portavoz de Política Forestal do Grupo Socialista, Carmen da Costa, ven de tildar de incoherente e lesiva a supresión da Axencia Galega da Industria Forestal para ser absorbida pola Consellería de Economía. Da Costa ven de presentar unha serie de iniciativas parlamentarias para reclamarlle ao Goberno galego que explique esta decisión en contra dos compromisos adquiridos durante a campaña electoral. Carmen Rodríguez da Costa advirte que esta decisión que tomou o presidente da Xunta o pasado 22 de abril supón un gran paso atrás na aposta polas políticas públicas ligadas ao monte e á industria da madeira. O Grupo Parlamentario Socialista presentou unha batería de preguntas ao Goberno para que responda a que se debe esa extinción da Axencia Galega. O Grupo Parlamentario entendía que esta axencia debería ter máis presuposto e non esa extinción, porque a deslinda da Consellería de Medio Rural, a que ten as competencias en montes, e a traslada á Consellería de Economía. E tamén lle preguntamos se vai a continuar co proxectos que tiña inda prometidos por o propio Alfonso Rueda, por o propio presidente, esa construción madeira dos edificios públicos, ese impulso á construción en madeira do sector privado, a formación de traballadores, a creación de emprego, que vai a pasar con eses proxectos que quedaron entón aí nesa axencia que agora extingue o Goberno galego.